Bueno, non hai que remese. A que non fai? A política. Todo isto é política. Xa. Estes congelantes que están matando por aí, porque aquilo é daquele partido, do outro é do outro. Que leche de que tanto partido? Cada un ten a súa cousa e a súa forma de traballo, pero xa que a xente tan experta, tan espabilada, tamén debe haber un pouco de... Mira que fan con isto. Están matando homes a cada cando e pintando a hostia, poñendo aí cacharros aí para escarallar a xente todo. Isto é o goberno, isto non é o goberno. Home, non, isto ten que tomar nunca me onde había de marcharse na nosa juventud. Sabes o que facíamos na nosa juventud? Cavarmos coxales para manternos para comer, que non tiñamos outra América. Incluso ainda tiña un irmán nos Estados Unidos. Sí. Pero non podía amerigar para ningún sitio. Depois de que se acabou a guerra, ainda foi amerigando a xente por aí para a Francia, a Alemania. E a xente, toda destes chalés que está rindo por aí, son toda desa xente que emigrou. Non amerigamos, non tivemos nada, nada máis, gracias a Deus, o corpo. Xa. E desde que marchou o Ramírez se progresou. Mira se fixo o cartos, está... comece moito. Xa. Por o mundo pasa eso como por todos os lados. Que guarda a chiripa de ter boa suerte, como dice o refán. Buena suerte te dice aos que al saber pouco te basta. É o carallo. Xa. Si, home, si. Usaba moito reflás. Eu sei moito. Ainda podia saber. Ainda podia saber máis que, como diz o outro, tempinho xo sei, xo teño. Para pel, moitos compañeiros quedaron. Sí. No, desta parroquia non houve duda, e que só lo mataron un. Pero vos estabades do lado dos rebeldes? Non, estábamos Nos nacionales. Estábamos do noso lado. Do voso lado? Do lado dos vos ou dos lado dos... Do lado noso. Pero qual é o noso? Bon ou dos... O noso era o... O roxo. Os roxos non, os roxos eran os outros. Vamos, que carallo, nos botaron a calle como se fóramos uns carreiros a chacatear ali, o carallo. E a hostia. Non había outra solución. E aí lucharon pais con fillos e fillos con pais. Esta guerra ninguén me entendía. 4 fixeste. Se foron unhas nacións que de aquí con outras de fora, pero é por onde escapabas. Mandaba Franco por detrás. Iso era o que debía estar hoxe, carallo. Ainda había de lanzar algo. Quen é aquilo? Sí. Sí, ó. Franco era o que debía estar aquí no país. Entón, tú sempre supeches que estabas do lado dos vos. Home, claro, do lado dos vos. Que sei eu que eran os vos e que eran os malos, pero nos pescou-nos aquelo ali, vamos que estábamos servindo a nosa patria. É verdade. Había outros hostias. Sabe, os que estaban do outro lado tamén dicían que estaban servindo a patria. Tamén dicían, algúns se xuntaban cando andaban pasando... Chegaste a falar con algún do outro lado? Home, falábamos de noite, pero non á cara. Moitas veces pasaban un periódico, uns altos e os capitás, os tiñentes capitás que estaban no ejército, como sabían falar de outra maneira que non os militares. Iban de soldado e conversaban uns outros. Ah, sí? Sí, hombre. O sea, paraban a guerra pola noite? Pola noite paraban algo, xuntábanse tantos, viñan dunha parte como os de outras, xuntábanse, e ali conversaban. Nunha lumaría desas, xuntáronse dous irmáns. Sí. Un que estaba da nosa parte e outro que estaba das outras. E xuntáronse dous irmáns, un estaba dun lado e outro estaba do outro. Deronse un abrazo, saludaronse a tarde e dixeron un outro, non, porque non te pasas unha patada calquera. Pero despois deuse unha coincidencia. Nunca me acordo non. Carallo, como unha chamusquinha, tanto se ven como un cuerpo a tierra, agarraron un cuerpo a tierra, se acudían as metralladoras ali que eran cortando. E desde entón viron es que armabas un jaleo na hostia. Claro, eso de parar pola noite. E como iban tantos de unha parte como de outra, debían ou matarlos así nun frente, porque pero despois, hostia, desde que non xa non saber nada. Sí, claro. Chegamos do 35, e despois teño no ano 36. E armouse ali, houve jaleo. Carallo, houve jaleo, e hostia.
basta que non tiñamos que comer, tanto traían un combustible para a capital como para os soldados. É munición que se acababa moi de outro para defenderse, pero matar non cometía nada. Claro, por exemplo, onde estaban? A que distancia estaban? Aí ainda estaba a unha distancia. Fala aí do Piñeiro. E outra vez máis cerca. Sí. Esas unhas distancias que había. Pero o zumbaba de caralho. O fusil alcanzaba 250 metros. Pero entón para lá da casa do Piñeiro, pouco máis. Ainda chai unha distancia. E os cañosos, cando tiraba os cañosos. Vamos a ver, E não na sabe mesma para cama onde que é. acabábamos de vir dunha montaña, veu un Eu que sei caralho o que é. dun balazo, que entrou por unha ventana do bordel e pesou o dedo polegar do pé, deste pé. E foi un ano, ou digo un ano, uns meses ali por Luarca. Estuve ali e despois volverme outra vez mandar ao frente. Cando me puxen ben. E ali fui e acabamos a batalha. Não lhe deu algum E calinho estuvo perto. todo o tempo en Asturias? Ou... Non, en Asturias, non. Sí, se Pepe lle deu. Despois Temos de todos, eu creo que anduvemos no frente de Madrid, en Toledo, Ciudad Real, todo eso, paseamos todo. E o avó do Bautista tamén? O avó do Bautista tamén? O abuelo do Bautista tamén. Non, o abuelo do Bautista tamén estaba nos frentes porque era do 34, e nós éramos do 35. Era un ano máis vello que nós. E les era o abuelo do Bautista era do 34. Nós Pero non éramos... estaban xuntos os dous? Non, estábamos servindo no mesmo aquel ano porque recuperaran as fuerzas. Porque despois ingresaron fuerzas que estaban xa libres. Hasta creo que había unhas 3 ou 4 quintas que despois non a reforzar a ingresar ao Mira, ejército. Titi, toma, Luna, Luna. Hombre, E tú que facías exactamente no exército? Tirabas, disparabas, levabas un fusil? nós levábamos, tiñamos fusil e tiñamos unha ametralladora e o mortero. Eu era o primeiro probador de mortero. Sí. Caralho, tiñamos que resolver o mozo unha ballada. Claro. Tiña esta cacachada a andar como as culebras e agarrar o tubo así como que non leva resto agachado para irse salvando da metralla. Puxa ser. E diamos, onde vimos? Vímonos presentar as filas que acabou o frente. E así. Estábamos nunha posición que se chamaba Val de Preguiz. E non estuvo na cidade universitaria? Na cidade non estábamos, na cidade tiña no e tiña os outros, a capital todo. Pero non estaba no frente? Estábamos no frente, sí, pero libre, como desde mal hecho cá, montaña última, porque había ainda moitos kilómetros. Pero vía que a capital de Madrid, onde estábamos. Pero en Madrid a xente resistiu moito. Resistiu, É moi duro. Pero, caralho. Por Guadalajara aí tamén houve de caralho. Os moros escapaban ali, que trataban con alves e campuadas, que daban campos comestes, cheio de metralladoras a fusiles, escaparon, era un retiro por nada. Pero chegou o terzo. Chegou o terzo, empezouse a meter ali. O tercio non andaba con tontería. Pudeuse recuperar todo aquilo volado. Según se abandonou pola nosa parte. Pero despois na casa de San José, pudeuse recuperar todo. Pudeuse recuperar esa metralladora e ainda varios vecinos da parroquia. Quen? Acordaste? No, era aí do Castiñeiro, por aí, que Cambela, por aí había vecinos que estábamos no frente. Vecinos, cada un no sei nas súas compañías, pero estábamos na mesma... Aquele combate. Vale, Manuel. E pensaban que iban a ganar ou pensaban que iban a perder? Nós non pensábamos, nós pensábamos a ver se nos libraba de non estar a operar nosas casas.